celebramos un ano máis o Día de Rosalía, xa que hai 189 anos naceu en Santiago de Compostela. Ela é a nosa escritora máis universal e unha das maiores representantes do Rexurdimento galego. Entre as súas obras máis importantes destacan os seus poemarios en galego Cantares gallegos, do 1863, e Follas novas, do 1880. Imos comezar este acto lendo un dos seus poemas. A continuación, o noso compañeiro Rafa vai ler o poema Nas cicas das plantas nacen e despois de Nadia vai ler Unha vez que me entraba. Un aplauso para eles. De ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan forte, que tanto me atormentou, que eu día e noite sin cesar choraba, cal chorou Madalena na pasión. Señor, que todo podedes, pediñe unha vez a Dios. Daime valor para arrincar dun golpe, cravo de tal condición. E doumo Dios, e arrinqueime, mais quen pensara? Despois xa non sentín máis tormentos, nin soupen que era de dor. Só pensou que non sei que me faltaba, en donde o cravo faltou. E seica tiene soidades, daquela pena, bon Dios. Este barro mortal que envolve o espírito, que non entenderá, Señor. Hoxe temos con nós unha convidada moi especial. Ela naceu en Monforte de Lemos e é unha recoñecida cantante galega. Foi vocalista durante 9 anos do grupo Luar na Luz e en 2005 comezou a súa carreira en solitario, publicando discos como Nada que perder ou Nómade. Ela é de sobra coñecida por todos nós. O seu nome é Rosa Cedrón. E imos de pedir que suba ao escenario para que os compañeiros Celia, Marco, Duarte e Valentina lle poidan facer unha pequena entrevista. Un forte aplauso para todos. Bueno, pois non foi nada difícil porque eu nací nunha familia na que a música estaba por todas partes, o meu avó, o meu nai, o meu tío, era musical, a música estaba en todas partes, así que creo que non nos quedou moi remedio tanto a mí como a meu irmán que dedicarnos a esto, porque realmente foi o que vivimos desde moi pequeninos, e tiñamos moi claro. Comezaste a cantar desde pequena ou máis tarde? A ver, desde que eu teño uso de razón xa andaba por aí cantando. Lembro que era pequeniña e collía o... Eso seguro que facedes moitos. Casi ahora que está a moda esta dos TikToks e todo isto, bueno, isto está a dar de medio. Entón eu collía, naquela época non había TikTok, non tiñamos a posibilidade esa de facer os playbags e todas esas cousas. Entón eu andaba por a casa e collía un mazo do morteiro do año, a mover o micrófono e andaba por toda a casa cantando. A miña cabeza, eu quería ser
a quitarme a ser profesora de violoncelo, pois xuve a oportunidade de cantar profesionalmente, así que tampouco pensei moito. E máis ou menos cantos anos levas na profesión? Pois levo xa, a ver, se contamos, non vou contar o tempo que levo estudiando, porque empecé desde pequeniña, como moitos compañeros que tendes aquí, que van ao conservatorio, todos sabemos que empezamos unha carreira moi noviños, non é como os que empezan na universidade xa maiores. Sin contar o tempo de estudio, contando só o tempo que me levo os últimos escenarios, pois va 30 anos xa. Entre este ano e o ano que foi, celebro ese 30 aniversario. Bueno, como xa te dixeches, tes varios membros da familia que cantaban e influíron en ti para que ti comezaras. Sí, evidentemente. De feito, bueno, o meu avó tocaba o violín, a guitarra, toca a guitarra, canta. A verdade é que eran todos músicos, excepto un tío meu, por parte do meu pai, eran todos músicos pois autodidactas, non? Levaban toda a vida tocando e cantando, bueno, era típico, e despois o meu avó na rondalla, en forte. Era unha época, unha xente dunha época na que, bueno, había unha radio e pouco máis. Cando meu avó era mociño, pois tampouco había televisión. Era a forma que tiña a xente tamén de relacionarse e de celebrar as festas e de pasar o rato, porque a vida pois era un poquinho aburrida, non? E entón estaba a música aí para levantar as almas. Así que, nada, foi apoiado por todo o mundo, evidentemente. É unha profesión de todos. Sí, se non eres profesor de conservatorio e tal, pois é unha profesión certo, non? Unhas veces millón, outras veces peor, pero non, tivemos o apoio sempre da familia, e nos fomos ben familia. Que recordos tes do teu paso por Guadalajara? Eso foi unha locura, porque eu que de mociña pois decía que xa non viaxaba moito. Foi entrar en Arnaldubre e a primeira xa ir para Londres, como é Corfield, e empezar a viaxar por o mundo inteiro. Creo que non nos quedou, de España non nos quedou rexión na que actuar, bueno, chegamos a sitios como Palestina, como, non sei, desde Canadá ata Venezuela, pasando por Berlín. E foi unha etapa moi bonita, foi agotadora, pero tivemos a oportunidade de pisar escenarios ben grandes, a verdade que foi maravilloso. Por que comezaste a cantar en solitario? Porque que pasa? Que eu non sei se lle pasa a máis xente. Se paso moito tempo facendo sempre o mesmo, digamos que esa parte que temos os artistas máis creativa, non? Máis así, que o que che fai subir ao escenario, disfrutar e tal, pois no meu caso foi sendo a menos, e ao mesmo tempo na miña casa eu coordenado as guitarras, o baixo que le dei un tío, bueno, puxenme a tocar tamén esa vena autodidacta que temos na familia, que eu estudiei violoncelo, pero isto que coñes un instrumento e sona e te enganchas, entón guitarra acústica, guitarra eléctrica, baixo empecé a componer. Que pasou? Que empecé a ter esa ansia por facer un proxecto propio, e o Arnaldubre é un proxecto grande que require dedicación exclusiva. Entón, se eu quería facer o meu, non podía estar en Arnaldubre. Entón, tomei unha desas decisións que, igual que tomei no seu momento, deixar o conservatorio e lanzarme no mundo da música popular, pois nesse momento dixen, bueno, pois toca outro salto e xa foi, deixei o Arnaldubre. E cando comezaches a cantar, pensabas que ias ter o éxito que tes agora? Non, nem de coño, que va, non. Aparte, bueno, o éxito, non sei, vivimos uns tempos nos que o éxito se mide dunha forma un tanto extraña, vale? Porque todos pensamos que ter éxito é chegar a millóns de persoas, ter millóns no banco, ter coches, ter luxo e tal. Para min ese non é éxito, vale? É un éxito, digamos, material. Para mí o éxito é realmente poder vivir e disfrutar do que faz. E sobre todo porque non o faz para ti, o faz para a xente que necesita nun momento dado, pois, escoitar
da igual, hai artistas de moitísimos tipos, non? O mellor, no meu caso, non é unha música que fago que sexa masiva ou que chegue a millóns de personas, non? Pero que para mí ese non é o objetivo. O objetivo é chegar ás persoas, as que sexan, da igual, se son 100, se son 1000, se son 200 ou se é 1000. Si nese momento esa persoa a faz feliz, para mí, eso é un éxito, vale? Entón, eso sí que sempre tiene moi diferenciado que o éxito material e tal, da satisfacción persoal de que o que faz vale para algo máis que para entreter ou facer a xente algo. Cal é o tema principal das túas cancións? A vida mesma, o amor, as situacións cotidianas dunha persoa que sinte, que se supera, que ten problemas, que ten, bueno, e despois tamén veo moitísimo da nosa literatura. Eu dediquei toda a miña carreira a música en galego, non? E evidentemente temos moitísimas cancións con letras, con poemas dos nosos máis grandes escritores e de eso, prácticamente toda esta etapa en solitario, ademais de compoñer as miñas cancións e fazer os meus traballos máis persoais, intento que se siga levando os escenarios as nosas músicas como Lela, como Negra Sombra, como músicas que xa non fai tanta xente no ámbito da música popular, que quedan un pouco relegadas máis ao ámbito da música máis lírica ou operística, non? Eu teño esa teima de seguir levando esa música aos escenarios para que non morra, precisamente porque hai tipos de música dos que hai que cuidar, vale? Porque senón están predestinados a desaparecer, porque o resto das músicas son voraces, aplastan, aniquilan toda a raíz, non? Son músicas que, bueno, son moi amplias, moi universais, pero que aplastan o propio, vale? Veñen, fagocitan, destruyen, entón eu teño esa teima e aparte como académica tamén unha das miñas responsabilidades o de seguir cuidando do noso patrimonio, non? Porque é a nosa raíz e a nosa riqueza. E se non cuidamos dela, isto é unha mensaxe para todos. Están moi ben as músicas modernas, pero temos unha raíz, temos unhas músicas, temos escritores, temos artistas, é dicir, está moi ben o que ven de fora, pero que sí debemos cuidar o que temos aquí, porque se non estamos predestinados a desaparecer como sociedade, vale? De ser unha masa informe de sabios que. Entón, eu a que me estive dedicando todo este tempo. Ti crees que se pode vivir de cantar en galego? Sí, eu vivo de cantar en galego. Aquí estou, canto en galego, canto en castelán, para mí a música é universal, é dicir, eu nunca tive prexuicios, de feito, cantei todo tipo de música. Non é que pense que unha é mellor que outra, a que a mí me move, me fai sentir, porque eu creo que a música para eso. Esa que canto, dame igual, sempre. Teño así esa parte de cuidar da miña cultura, da miña lingua, pero estou aberta a calquer tipo de música que a mí primeiro me fará sentir, porque se a mí non me fai sentir o que teña diante, Cal foi o concerto dos que fixeches que máis che gustou ou que lembres de forma especial? O de Michael Field na playa de Santa Cristina. Foi desas únicas veces, eu creo que, pero pasoume a mí, pasoulle a Luana Lubre e pasoulle ao mismo Michael Field, que tamén lembraba ese concerto como algo que nunca lle acontecera na súa vida. Por qué? Pois porque é bastante improbable xuntar 150.000, 125.000, 150.000 persoas en Santa Cristina, nunha praia que era unha marea de xente que non remataba. Ainda hoxe atopome con moita xente máis nova que a min, que cando eso aconteceu eran nenos e teñen esa lembranza na cabeza. O mismo Michael Field quedou prendado, ¿no? Quedoulle na memoria ese concerto foi brutal. Tardou en valerase a praia como, non sei, horas e horas e horas. Nos quedamos ali atrapados hasta as 4 ou 5 da mañá, estábamos hasta as narices de repichoca. Allí non paraban de beber nin de nada, eso foi unha festa brutal. E o concerto foi increíble, foron The Course, Michael Field, nos abrindo o concerto cando todavía era de día, foi
bases da música actual? Pois o que dixen antes, que está moi ben para determinadas cousas, pero que despois eu vos recomendo que busquedes música de antes, non? Isto queda moi carga, non? Que antes todo era mellor, porque no caso da música ten unha gran verdade, non? É dicir, agora mesmo hai artistas boísimos, cuidado, non estou falando, pero estou falando máis da música máis masiva, a que consumides, que se vos mete polas orellas e desozar, aí está esa música. Encendedes a radio, está esa música. É dicir, esa guai, para pasalo ben, para a festa. Pero para as vosas cabeciñas eu vos recomendo que busquedes outro tipo de músicas, que indaguedes, porque ahora estou vendo además, e isto a mí particularmente me agrada, que se está utilizando nos TikToks, en YouTube e todo isto, nos shorts, sí que se está a pegar unha volta ás músicas de antes, non? E a mí me fai moita gracia, porque a música de Janet, eu levo toda a vida escutando esa música, e agora está sonando en todas partes, gracias, Dios mío, xa iba sendo hora, quero decir, daros conta de que esta música que escoitades agora viral en moitos vídeos é música feita hai 50 anos ou 40 anos e mola, verdad? Pois máis non vos podo decir, non? Tende esa curiosidade por buscar e por descubrir os grandes artistas dos que beben agora algúns ben e outros non tan ben. Para rematar, hoxe é o Día de Rosalía. Pensas que é importante celebralo? Claro que sí. A máis se queda a nosa Rosalía, a nosa. Hai outra que mola, pero esta é a nosa. E eu sempre prefería. Temos que cuidar o noso, porque se perdemos a identidade, non somos nada, non nos esquezades. Está moi ben abrirse ao mundo, pero sen esquecer de onde vimos e o que somos, vale? Eso é moi, moi importante. E Rosalía para mí foi unha revolucionaria. Foi un alma libre, unha muller que, bueno, que eu, se pudese pedir un dos desexos que me dixeran se vai cumplir é poder tomarme un café con Rosalía. E creo que aquí hai alguén que tal vez se sumaba, porque non sei, me parece tremenda unha muller que non sei, para min é sinónimo da nosa terra, é sinónimo do noso sentir, da nosa forza, da nosa rebeldía, de todo. Para min non sei, de feito moitas veces gústame facerle unha visita á súa familia, a seu marido e a seus filhos que os temos, están no cementerio de San Amaro. Un gran pedazo da nosa historia está reposando ali e así que moi cerca. Para mí, claro que sí, pero non só Rosalía, hai que seguir celebrando a todos os nosos grandes. Así, eso. Nada máis. Moitas grazas, Rosa, por deixarnos coñecerte mellor. Estamos xa chegando ao final deste pequeno acto. Volvendo a Rosalía e ao seu legado, imos aproveitar que temos con nós a poeta Dolores Tembrás, que xunto con Noa e Laura vai ler Mi niña tía máis fermosa, cando penso que te escuches, e Adiós Ríos, adiós fontes. Un aplauso para... Ben, o día, a verdade é que foi unha sorpresa, pero é unha alegría compartir con vos esta celebración. E cando me preguntaron que poema me gustaría ler, pois dubidei pouco e pensei neste texto de Cantares, no que hai unha conversa entre un mozo e unha moza. Son dúas voces e, bueno, estou emocionada. Vou intentar concentrarme despois de escoitar a Rosa Cedrón e de sentir o importante que é esa figura para nós, unha muller tan adiantada ao seu tempo. É, para min, das poetas máis contemporáneas. Sinto que hai que reivindicar cada día
que é moi pouco coñecida, que hai moitos prejuicios con respecto á súa obra. E para mí este texto foi unha descoberta absoluta. E di así: Veniña a ti, a máis hermosa, que o luz do sol alumbrara, ti a estrela da mañanciña, que en puras tintas se baña, ti a flor das floridas cumbres, ti a ninfa das frescas augas, ti, como folla do lirio, branca, pura e contristada. Quen eres, fada sin nome, de tan dormentes miradas, de tan dorida sonrisa, de feituriña tan cándida? Quizáis de muller naceches, sendo tan limpa e tan clara. Quizáis das brisas da tarde, quizáis das brétemas vagas, das burbulliñas dun río, quizáis dunha nube branca, ou as espumas do mare, a un raio de sol xuntadas, pousaronte ao ser da aurora nunha cuchiña de lacra. Mais, de onde queira que seas, tristísima, pasionaria, porque sinto un amor puro que pouco a pouco me mata. Por ti, de noite e de día, calvada sombra encantada, de todo o teu vivir sinto, ximo, cos ventos que pasan, facendo vibrar sonoras, sentidas cordas dunha arpa, que con ecos tembladores dos meus amores che falan. Mais dime, por que estás muda? Di, por que estás solitaria? Di, por que vives nos montes cos paxariños que cantan? Mentres ti choras e choras, o pé dun olmo sentada, toda de loito cuberta, toda cuberta de lágrimas. Déixame vivir nos montes, déixame estar solitaria, déixame cos paxariños que en derredor de min cantan, déixame vestir de loito, cuberta por tristes vaguas, e eco de homes non escoite, nin son de armoniosas arpas, que se sons de amor e vida rompen as miñas entrañas, si debes, galán, por sorte, doce consolo arrancaras para un dor que non ten cura, para un mal que non se acaba. Si o seu vibrar sonoroso as tombas se levantaran e o polvo que nelas mora volto a vivir se agitara, mais, cala, galán, non toques as suaves cordas dunha arpa que nin dá vida aos que morren, ni as tristes tombas levantan. Cala, galán, cos cantares que con pasión de amor cantas, que os meus amores morreron e aló entre tombas me agardan. Para mí morreu a dicha, morreu tamén a esperanza, cubreuse o ceu de tristura e a terra de ásperas prancas. Déixame vivir nos montes, déixame estar solitaria, déixame vestir de loito, cuberta de amargas lágrimas. Que a ruina que viudou, xurou de non ser casada, nin pousar en ramo verde, nin beber da auga clara. Cando penso que te fuches, negra sombra que nas ondas, o pé dos meus cabezales tornas facendo memoria. Cando imagino que es hijo, no mesmo sol te namostas, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Si canta, esti que cantas. Si chora, esti que choras. E es o murmurio do río, e esa noite, e esa aurora. En todo estás, e ti estoy. Para mí e en mí mesma moras. Ni me abandonarás nunca, sombra que sempre nas sombras. Adiós ríos, adiós fontes, adiós relatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra,
terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prado, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras, que eu lle daba o meu amor, caminiños entre o millo, adiós, para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conoso, por un mundo que non vi, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo, en fin, canto ben quero, quen puidera non o deixar. Chegou o momento da música, pero o noso instituto sempre ten un lugar especial. E agora sí, juntamos as dúas nosas protagonistas, Rosalía e Rosa Cedrón. O noso compañeiro Romeu Tembrás tocará o piano, mentres que Rosa Cedrón canta o Negro Carabelo. Tras iso, o coro de primeiro e segundo de bacharelato cantarán xunto a Rosa a Alborada de Rosalía.
noso acto. Queremos aproveitar para agradecerle a Rosa Cedrón a súa presenza aquí no centro, por falar e cantar con nós, e tamén a todos os nosos compañeiros e compañeiras por participar neste monitor. Viva Rosalía e ata o próximo ano!